a Consellería de Sanidade destinará no 2025 1.668 millóns de euros para reforzar a atención primaria. Gómez Camaño afirmou que a asistencia domiciliaria e a poboación rural serán prioridades. Esta maña o Consellero de Sanidade, Antonio Gómez Camaño, compareceu na Comisión Terceira de Economía, Facenda e Orzamentos do Parlamento para presentar as contas do seu departamento para o 2025 afirmou que o presuposto máis alto da historia ao ascender a 5.458 millóns de euros e precisou que dese total 1.668 millóns destinaránse a reforzar a atención primaria coa asistencia domiciliaria e a poboación rural como objetivos prioritarios. Un incremento que se ve receptido tanto na atención hospitalaria a que se destinarán un total de 3.438 millóns de euros un 5,1% máis como no primeiro nivel asistencial, na atención primaria, e contará no vindeiro exercicio cun total de 1.668 millóns, experimentando un incremento porcentual do 5,4%, por arriba do que medran en sedal os orzamentos, o que significa 85 millóns máis para a atención primaria que o ano pasado. Tamén precisou que antes de rematar o ano votará andar a Oficina Técnica de Resultados en Saúde. E o Comité Técnico Asesor de Resultados en Saúde, que constituiremos antes de que remate este ano. O objetivo é, durante o vindeiro exercicio, definir e abordar o Plan Estratégico Galego de Resultados en Saúde que garantirá equidade, sostenibilidade e a mellor calidade asistencial no Servicio Público de Saúde de Galicia. E apuntou que a maior parte do orzamento está destinado aos profesionais sanitarios. Deste xeito, o orzamento en persoal ascende a máis de 2.300 millóns de euros, o que supón un incremento orzamentario do 6%. Este orzamento vai permitir cumprir, cos acordos da Mesa Sectorial de Reducción de Sorrada, o incremento de prazas e a estabilización de da plantilla con 45 millóns de euros. No documento tamén se recollen partidas de hasta 6 millóns de euros para reforzar a atención á saúde mental ou 41 millóns de euros consignados ao programa galego de vacinación.